Son as festas do Divino Maestro. Non as podo perder. Corre, a tope. Son o máis veloz. Son un rayo. Oh, sí, el rayo está listo. Despois de uns anos un pouco complicados, por fin podemos celebrar as nosas festas sen pensar en nada máis que en rir e divertirnos. Perdados meus compis, son un pouco maleducadiños. Con tanta presa, tanto Rayo McQueen, esqueceronse de darnos a benvida. Benvidos, compañeiros, alumnos, alumnas, profesores, pais, nais, misioneiras e todos aqueles que estades vinculados con noso colexio, Divino Maestro. Estamos moi contentos e orgullosos de poder compartir con todos vós a nosa derradeira festa do Divino Maestro como alumnos deste colexio. Parece mentira, pero hai ben pouquiño eu era como vos. Moito máis non creciches, Alberto. E agora estou formando parte deste pregón. Como xa ben sabedes, ou non o sabedes, por que celebramos estas festas? Dovos unha pista. Que conmemoramos o 12 de novembro? Podedes responder. Por que celebramos estas festas? A ver, por aí. Pero, por qué? Que fixo que celebremos isto? Nadie mira aí. Es que van a Pois sí, celebramos que Francisco Blanco Nájera foi consagrado como obispo de Ourense en 1944. El, xunto con Madre Soledad de la Cruz, creou a Congregación de Misioneiras do Divino Maestro, Fundación Educativa, da que forma parte o noso colexio, que para nos é unha gran familia. O lema deste ano lembranos o Xesús e encantaba estar sempre cos nenos. El sempre decía, deixade que os nenos se acheguen a mí. Atréveste con nós, a compartir, a participar, a rir, a ser feliz. Atréveste a seguir os pasos de Xesús, o gran mestre, e pouquiño a pouco aportar o teu grano para transformar o mundo. Non se trata de grandes batallas, sino de pequenos momentos no noso día a día que nos fan ser mellores persoas. Atrevedevos! Porque se algo temos claro é que despois de facer este pregón temos a contra Ás veces as cousas non son tan fáciles como parecen. con esforzo todo se consigue. Hola, debemos ser constantes e non desfalecer ante tal confiar en ti e creer no grupo. Pregón. Vamos aquí a organizar el pregón.
en todo momento. As cousas saerán vos ben, porque a grandeza de todo o que fagades estará sempre no voso corazón. Estamos xa todos preparados, listos para comenzar as festas. Nosos pilotos xa están a parrilla de saída. Comeza a conta atrás. Esperamos a que o semáforo poñase en verde. Veña, todos con nós. ¿Estades todos listos? Antes de comenzar, vamos a por o cinto. Veña, todos xuntos. Suxeitamos fortemente o ar. Pisamos o acelerador e que cruzan os motores. Damos a banca e... Dale.